Os novos materiais teñen un papel protagonista na Revolución Industrial 4.0. Os materiais intelixentes, os biomateriais, os nanomateriais e os materiais avanzados con dispositivos fotónicos son só unha mostra do que a ciencia está a poñer a disposición dunha industria máis eficiente, segura e sustentable. Este é o campo de acción da Agrupación Estratéxica en Materiais, AEMAT. Nela, intégranse os grupos de investigación da Universidade de Santiago de Compostela, que desde un enfoque multidisciplinar e complementario concentran capacidades excelentes nas fronteiras do coñecemento científico, tecnolóxico e innovador sobre materiais. A isto súmase unha elevada proxección internacional, froito dunha ampla traxectoria de colaboración con grupos de referencia doutros países. A AEMAT está recoñecida pola Xunta como a agrupación estratéxica do Sistema Universitario de Galicia. Entre os seus retos, destaca impulsar a transferencia dos resultados de investigación á empresa, unha área na que os grupos que forman a agrupación achegan xa unha dilatada experiencia. O resultado, unha inxección de competitividade para empresas de calquera sector, desde a biomedicina, as enerxías limpas e a robótica, ata a automoción, a aeronáutica e a construción, entre moitas outras. A organización do traballo na AEMAT susténtase en 4 liñas estratéxicas de investigación: nanomateriais funcionais e outros materiais avanzados, materiais e dispositivos ópticos, biomateriais e simulación computacional de materiais. No horizonte, unha meta para a que os membros de AEMAT traballan sen descanso: consolidarse como unidade de referencia na I+D+I de materiais avanzados.